Con este traballo, antropoxeografía, intentei hacer un estudio, un ensayo didáctico, e para calquera que desexe mercar este libro na librería. Estimo que coñecer o ser humano en toda a súa extensión ou profundidade é a dedicación mellor do mundo. O ser humano é un microcosmos. Segundo a miña humilde opinión, somos miles de millóns de razas humanas con cabelo que va dende o douro ata do acibeche, cunha pel que pode ir dende a cor do leite ata a do chocolate, pasando polo café co leite, a oliva, o mes escuro ou tomate, cunha estatura que vai dende a liliputiana ata a rexa, cunha cabeza que abrangue todos os tamaños dende a microcefalia ata macrocefalia. Corpulencia, peso, proporcións, idiosincrasia, grupo sanguíneo, sensibilidade, reflexos, longevidade, saúde, resistencia, forza, carácter, inconmensurable. De todo isto e moitas cuestións relativas ao ser humano, hai temas que para moitísimos volúmenes. Coido que aí que vise outro medio século non me chegaría o tempo para escribir todo o que hai que escribir sobre o home e a muller, supoñendo que estivese versado en todas as ciencias que estudian o ser humano, pero non estou claro. De entre os millóns de títulos que se escribiron no mundo, donde hai 5.500 anos ata actualidades sobre poesía, filosofía, oratoria, dialéctica, historia, didáctica, biografía, autobiografía, fábula, teatro, cartas, novelas, contos, xornalismos, comedia, mitoloxía, chistes, dramas, ciencia, ficción, guión cinematográfico, lenda, literatura estimulante, literatura infantil, literatura científica, crítica, poesía doctrinal, etcétera, etcétera, etcétera. De tantísimos millóns de títulos en todas as linguas, do que menos se escribiu foi de fábula e das ciencias que estudian o home.